A ver, aquí o Mar Negro 2, estamos indo para a Pobra, como está a cousa aí en terra, cambio? Cousa está quente, mollada. Salimos de Cabo de Cruz, imos para a Parola do Corumiñal ca flota de salvamento da ría da Arousa e atopámonos este puntón no medio da ría que casi nos provoca un afundimento. Isto puxo claramente rueda para impedir que chegáramos á Pobra. Din que hai moito desunión no mundo do mar, pero vendo isto non parece, non? Pois a verdade que non, días como hoxe, a verdade que é un orgullo pertenecer a este sector. Temos claro que temos que facer forza porque senón isto é a nosa ruína. E non vos olvidar que Pepiño Blanco do PSOE tamén está ca súa empresa aí animando a Astrid. Creo que é un día bastante histórico, espero que tomen nota, xa sabemos que algúns medios non van a reflectir que aquí pasara nada, algúns como Jalleja seguramente non saquen nada, noutros dirán que estes son 4 politizados, é consciencia pola vida, non é estar politizado, e se hai que estar politizado, pois terá que ser, non? Gustaríame que tuviéramos un plano de dron para que vira esa dimensión desta resistencia. Non sei, ainda, mira, aquí hai as gaviotas e son os drons do Partido Popular, pero, alá, mira, lá ao fondo hai un pequeno dron. É unha forza da xente que ten consciencia de salvar o noso. Bueno, pois hoxe é un día moi feliz, un día grande, porque coincide o Nazareno na Póboa do Caramiñal, xa se ve aí que hai un mundo de xente, tamén coincide co Día Internacional da Agua, por eso hai todos estes barquiños que, como se di que pon SOS Water, que SOS Water Resistant, é a resistencia da ría da Arousa e do río Ulla. Só acaban de decir na Jalleja, que está petado o Nazareno,